Ahora aplaudid, aplaudid. Ahí está. Señoras e señores, que esta fin de semana é a festa do queixo en Arzúa. Estamos de celebración. Que maravilla. Outro aplauso, por favor, a Arzúa, que está de festa. Sí, é así. Esta fin de semana aquí está Arzúa de festa. O queixo Arzúa Ulloa tamén está connosco aquí hoxe no Voltas co Prato. Por qué? Dirán vostedes, pois seguramente porque vamos cociñar con queixo Arzúa Ulloa. Pode ser, pero é que estiven pensando e dixen, xa que é festa en Arzúa, sabes que podemos facer? Unha peregrinación por todas as denominacións de orixe protegidas do país, por todos os queixos, polos 4 queixos. Sería precioso, verdade? Pero para iso, teñen que seguirnos nas nosas redes sociais, @voltascoprato, e están penduradas todas as receitas, e ademais esas receitas que vostedes penduran, fan os nosos cociñeiros, que hoxe son Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Pamba. Madre mía. Estás a tope, Que vos parece o meu carreto, Menuda farta de queixo. O meu carreto cos meus queixos Arzúa Ulloa. Faríalos ti. Fixen o seu. Te pareces do Goyerri. Pareces vasco, Parezco vasco que vou facer o Idiazábal, non? Non é o Idiazábal. Sí. Bueno, onte creo que gañou Begoña. Sí. Sí. Moitos os días. Begoña Mediamán. Sí. No, xa teño casi outro dedo recuperado. Fáltame un solo. Non te digo cual é. Bueno, imagino que intuídes un pouco que é o que imos cociñar hoxe, non? Home, sí. Dásevos así un pouco a idea. Sí, máis ou menos sí. Pois, señoras e señores, imos ver a maravillosa, única, exclusiva receita que nos trae Diego de Arzúa. Son Diego do restaurante Encontro de aquí en Arzúa. A nosa receita que mandamos hoxe para que fagades pois é 1000 follas de mazán e pataca frita acompañada dun huevo encapotado, un huevo frito encapotado con queixo de Arzúa Ulloa. Nos, da maneira que facemos, pois bueno, é fritir patacas fritas máis mazán e facendo unha miloja e despois acompañando dun huevo encapotado de bechamel con queixo de Arzúa Ulloa rebozado entre huevo, fariña e pan rallado e acompañado de queixo. A ver que tal lle dades. A ver, é que, Diego, eres veciño, eres amigo, eres compañeiro, pero é que calquera cousa... Estás emocionado, Estou emocionadísimo, Normal. Calquera cousa queda rica con queixo Arzúa Ulloa, ou non? Sí, claro. Ah, que vas dicir hoxe, No, pensei que era o cebreiro. Bueno, a ver, que ides facer? Pois eu vou facer unha masa follada, Genial. rechea dese queixo Arzúa Ulloa. Xa. Despois vou facer unha salsiña tamén de queixo e outra de marmelo. É dicir, que ven alguén de Un Arzúa, e ti, por molestar, non lle faz caso que a receita. No, fagolle caso, pareceme un recetón, pero non me dá tempo de facela. Ah, vale. É a nosa querida Begoña Mediamán Vázquez. Pois eu vou usar huevos tamén, pero vou pôr unha tarta. Vale. Vou facer unha tarta de queixo cunha salsiña de chocolate blanco con pistachos. Que guai. Sí. Iso vai estar moi rico, Demasiado rico. Eso é guai. O meu é que me salto a receta. Ela tamén a salta. Está guai. Ela tamén a salta. Pero eu uso huevos. Sí, pero Aí está. Eu uso queixo. Eu tamén. Bueno, o problema vai ser cando viña Diego, a ver que lle parece a él. Eso vai ser outra. Señoras e señores, imos cociñar con queixo Arzúa Ulloa. A voltas co prato. Veña, vamos con Begoña. Mira, o primeiro que vou facer vai ser mollar este papel. Ah, para adaptalo. Eso aprendino xa. Eso aprendino. É para adaptalo ben. Está moi ben, para que se adapte ben, para que nos quede así o moldiño, que se nos adapte o moldiño. Vou facer unha base de galleta con manteiga, que eso tense feito en todas as casas. Ah, vale, de torta tradicional. Torta tradicional, sí. Perfecto. Vale, Moi entón, sinxela. isto está guai, porque xa o fixo algunha vez Xulio, creo que ti non o sei, pero é para que se adapte ben o papel a todo o molde, non? A todo o molde, sí. Moi ben. Vamos botar a manteiga a derretir. Vale. E prendelle o lume ao terceiro fogón. A canto? A 9. A 9? A tope. A tope, veña. E mira, galletas podemos empregar as que queiras. Vale. Vale. Estas, por exemplo, pois, son tipo digestive. Sí, derrete, home, a 9. Estas son boas para o tracto intestinal. Sí, estas vanche ben para a digestión. Por eso. Vale. E damos un golpiños así. Ostra. Ah, la rompiche la bolsa. Rompí a bolsa. Son malas, estas non son boas. Begoña, si levas por outro dedo, que? No, por favor. Begoña, de verdad, eu creo que desde que comezou o programa xa é milagro que estés enteira ti, Porque non sei como non... A manta na media. A mao está na media, pero bueno, non sei como non levou xa algo máis por diante, porque
A mellor non o sabes, non digo nada, calma a boca. Yo non o sei, é verdade, é verdade, é verdade. Vale, entón, importante... Mira, vouche dar isto. Dalle. Vale, de verdade, estes días non fago máis que traballar para Begoña. Eu non entendo nada. Media hora. Non entendo nada. O día. Bueno, pois imagina traballar no restaurante de Begoña. Si me estreso así con media hora... No, a ti explotaríate seguro, Seguro, verdad? Xa. Mira. Vale, entón, base de galleta. Base de galleta. Vale, xa temos aquí. E agora vamos ir botando a manteiga e ir aplastando a pouquinho a pouco. Vale, podémosla meter no conxelador ou deixala reposar. Se metemos... Porque entendo que despois tense como que endurecer, Tense que endurecer un pouco, sí. Vale, para que non se nos suban as migas para arriba. Vale. Ves, queda así. Ah, que guai. Se non temos tempo, pois facemos así e despois vamos botando pouquinho a pouco. Mira, a manteiga xa casi a teño, Que ben o faz, Buah. Remexes que dá gusto. Dio, Ala, que xa está. estilo. Listo. Non queimala. Perfecta. Perfecto, deixáchela ben, Deixeina ben. A verdade que estarme sorprendendo que derreteras unha manteiga, Bien. Por favor, que chame a xente da casa que nos conte se fai receita, se fai torta, se fai follado, como o que está facendo Xulio. 664-483419, chamade ao voltas co prato e contádenos que tipo de receitas facedes con queixo. Neste caso estamos falando do queixo Arzúa Ulloa, pero pode ser calquer tipo de queixo das 4 denominacións de Arzúa, de Galicia, que son as que... Eu xa digo Arzúa constantemente, verdad? Como? Arzúa, exactamente. Exactamente. 664-483419, que, por certo, imos repartir cartiños, 50 euros dunha vez e 50 doutra. Se vos portades ben, unha entrada para os concertos da Festa do Queixo tamén. É que é aberto. Xa mo supoñía. Vale. Pero está ben que invites. Está ben, que estás invitada. Que suerte. Vale, entón, deixas eso aí, máis ou menos, non? Aí vou, machucadiño. Vou ir mollando ben ca manteiga e vou deixar que repouse. Pois vale, vai mollando e marcho con Xulio Mato. Hola. Hola. Que tal? Se che custou, O que, vir aquí? Vir, me cago na leche, levo esperando un montón de rato. Bueno, conto che que vou facer eu. Vale, contame. Mira, Eso é queixo? Eso é queixo. Vale, Isto é unha masa follada, como a que topamos no supermercado, vale? Queixo de onde? Queixo Arzúa Ulloa. Perfecto. Arzúa. Vale. É que de León hasta Fisterra é todo Arzúa. Todo. Pa ti. Todo. No. León igual tamén. O hino de Galicia é que din os arzuáns, na Costa Verdecente. Na Costa de Arzúa. Bueno, vamos ao tema. Mira, divido en 4 partes aproximadamente iguais, vale? Sí. En 4 tiras aproximadamente iguais. E vou colocando uns trociños de queixo, porque ahora o que vou facer é empezar a enrollar, incluindo o queixo no rolo. Pero é moi fácil, claro, é moi interesante. Claro, é moi fácil, por eso estou explicando para que ti podas facelo na casa, Vale, perfecto. Mira, e con este empatamos no seguinte. Non tens que facer unha tira grande, sino que vas empatando unha ca outra e se queda ben. Vamos a hacer un rolo. Vale. Como que ben cortáchelo cortei. mal, Non, cortei non, pensei que ben, pero... Espera, vou chamar a Diego, que quero que o vexa. Vale. Pareceche ben, é que é moi bonito, Xulio. Vale, espero. É bonito, para ser de Xulio é bonito. Vamos chamar ao convidado de hoxe, que é veciño ilustrísimo da miña vila, que pase Diego de Arzúa, un aplauso para él. Que tal, como estás? Moi bien. Como estás, todo ben? Moi ben, Sí? moi ben. Bueno, benvido. Vai parecer que amañei o programa, pero en realidad foi casuísticas de la vida, non? Casual total. Casual total. Diego, que estamos de festa esta fin de semana, non? Pois sí, estamos de festa do queixo, todo un éxito, convidados estades todos a vir, claro que sí. Pois el ven mirar receitas de queixo, así que llevamos mostrar a de Xulio. Vamos alá, veña. Perfecto. Hola, Diego. Xulio non te fixo nin cajota, bótate para diante, Diego. Pégate aquí. A mí a túa parece unha receta buenísima, pero non me dá tempo de preparala, que aquí temos moi poquinho tempo. Entón eu vou preparar unha masa follada, na que lle fun metendo dentro trociños de queixo, como ves, a modo deses rolos que están de moda, o miollo roll, este que se ven como un croissant. É un roliño de queixo, e que isto agora vai ir ao forno, neste moldiño que teño, que como ves, ti que te dedicas a isto xa o vas a entender, queda folgado para que o hojaldre medre, a masa follada medre, e me quede cubrindo toda a superficie. Claro, pero se medrase demais, que pasaría? Iso é para que medre xusto ese tamaño, non? Con esta forma, que Vale. teña un aspecto atractivo e que compacte todo aí. Vai parecer así como unha flor, ao millor, non? Mais ou menos, sí. Mais ou menos. Bueno, Un rolo. ten que quedar claro que a receta é de miña sogra. Espera. A receita que mandaches ti
É de alguén? Sí, é da miña sogra. Si te ve, mátate, pero bueno... Bueno, Por entonces, pues, claro, vamos a intentar que agora mesmo a pobre, claro, toda emocionada, mandou a Pois receita ao programa. Claro, pero Non moi bueno... mal, Xulio. Que Pero fije, bueno, é mellor que fije a ira no xenro. Vamos a ver o que... Pero espera, vamos facer unha cousa. Xa que viñeches, mandache a túa receita por primeira vez, vamos colgar no noso Instagram a receita do convidado. A túa receita vamos a colgar no Instagram do programa para que a faga a xente. Parece ben? Sobre todo a xente nova, non? Que anda no Instagram, non? Que va, non te creas, Non te creas, Nós temos moitísima xente de todas as idades no noso Instagram. A partir de mañá tedes no noso Instagram a receita de Diego tamén. Ademais dos dous cociñeiros, a de Diego no noso Instagram. Vamos ver o de Begoña, veña. Vamos alá. Hola, Diego. Noto que estou emocionado porque falo moi rápido. Eu creo que te tens que facer un tatuaje no peito que poña eu son de Arzúa. Ou que poña frena, xa, frena. Arzúa. Vale. Contalle que vas facer ti, Bueno, vou facer unha Begoña. tarta de queixo de Arzúa. Que a min encántame. Tiña, a verdad, que tiña unhas ganas de facer esta tarta. Sí. Sí, da leche. E voulle facer unha salsiña de pistachos e chocolate blanco, que é o que estou facendo agora, para que se me vaya facendo tipo ganaché, que é así a mesma cantidade de nata que de... Que de leite. Ou de chocolate. de chocolate. Ah, pensei que levaba leite No, tamén. Leva nata, chocolate e despois vai levar Nata, chocolate, pistacho. un trociño de vainilla, dunha vaina de vainilla. Vamos botar os pistachos. Ah, xa van así, vale. Pensei que se ibas machucar ou algo. Agora, máis... No, así, depois vou triturar para que me quede unha pastiña. Faltame un poquinho de azúcar. Pensei que ibas botar los Sobre uns 50 gramos de azúcar, porque se fora de chocolate negro, pues teríamos que engadir máis, pero ao ser de chocolate blanco, pues sempre un poquinho menos nos chega. Isto ten boa pinta. Isto é co sabor aí do queixo, ti crees que lle pode quedar ben? Eu son larpeiro, Ti és moi larpeiro? Eu son moi larpeiro, Sí. Sí, vexo mal, Vexo-te mal, dixe. Pois mira, chegou o momento da pregunta. Diego Darzúa, despois de ver o que estabas vendo, ti cal crees que pode gañar? Cal crees que pode conquistar máis o teu padal? Antes de probalas. Eu ahora mismo apostaría por él. Sí, bueno, eu, ainda que son moi larpeiro, bueno, aí hai unha parte salgada que me gusta moito, é innovadora. Pero despois o resultado final xa se verá. Mini punto para Xulio polo momento, que che vou pedir é que vayas àquela cadeira, á zona de sufridores, e despois chamámoste, vale? Moi ben. Un aplauso para o grande Diego Darzúa, que está connosco. Vamos con Begoña Vázquez. A ver, Fran, que pasa? Eu teño que ir ao forno. Ti tens que ir ao forno, pois veña, vamos ao forno de Xulio. Mira, vou no tapar, Vale. porque non quero que se me vaya para ningún lado máis que dentro do molde. Ah, entón, iso é para que non salga para arriba ni máis, non? para que non se vaya para ningún lado. Canto tempo ten que estar no Ten que forno? botar uns 25 minutos a 190 graus. 25 minutos. Eso é. 25 minutos, 90 graus. 190 graus. Agora sí, vamos con Begoña Vázquez. Gracias. Por aquí, de nada. Mira. Hola, Bego. Hola, que tal? Veña. Mira, 1 litro de nata, vale? Sí. Vamos a botar 300 gramos de queixo de Non, Arzúa. ibas tirar eso. Sí. Tirou máis queixo. Ao picalo. De sonada que tirei a corteza. Vale. Sí. Vale. Deixate de queixar. Canto dixeches? Aí vai. 300 gramos de queixo de Arzúa. E outros 300 de queixo crema. Vale. E agora vamos a botar 250 de azúcar. Isto é o recheo Este é o da tua recheo da torta, tarta. non? Sí, exactamente. Vai estar riquísimo, Uns 30 gramos de fariña. Vale. Super fácil de facer. Esta é moi resultona. Vale, eu creo que os 30 gramos están aí. Xa. Sí. Eu creo que vai un pouco máis, pero... No, aí están os 30, son 2 culleradas. E 4 ovos. Eu creo que os 30 gramos van aí. Eu cociño moito ollo tamén. Xa, cociñas moito ollo. Bueno, na casa tamén poden facer así, Os 30 gramos van aí. Si vos sale, é que fixestes a receita de Begoña, Hai que pesar cos ollos acamaos. É así. Vamos ver quen fala con nós. Vamos ali. Hola, que tal? Boa tarde. José. Hola, boas tardes. José, eres queixeiro? Non son queixo, me gusta o queixo. Non che gusta o queixo? Non, que me gusta. Pero vamos a ver, é que non estou escoitando. José, gustache cociñar o queixo, pero non és queixeiro. No, que me gusta cociñar o queixo, mas gustame comer o queixo. Vale. José é de Bama, dunha parroquia de Touro, que ali tamén hai unha queixería moi famosa. José, das receitas que estás vendo aquí, cal dirías ti que che gusta máis? As dúas son moi boas, pero
a cociñeira sabe que a tona de queixo de Bama, ou sea, de queixo de Arzúa cómese. E pa que lle quito, se está riquísimo. Aí está, José. Moi ben, José. Moi ben, que lle quede claro a xente de Ourense que non sabe como se come o Arzúa Ulloa. Vou dicir unha cousa. Mira, a miña primeira intención era facer a tarta dentro da codia do queixo. Dentro da codia? Dentro da propia codia. Sería moi ben. Esa era a miña primeira intención, e por dixen, ao mellor é algo fuerte. Así, sabes? Entón, se vou quedar pouco deixar para outro día. Pero tamén se come. Eu, por exemplo, sí que lle como, Hombre, hai xente que non, José? sí, bueno, é verdade que sí que hai xente que non, pero normalmente cómese. O sea, Normalmente sí, normalmente sí. Veña, José, ti quen crees que vai gañar dos dous? Pois moi difícil, pero... Begoña, Xulio, Begoña. Gústame máis a receta de Begoña. A pesar de que fixo ese fallo de... É normal, gracias. Gracias, José. Mini punto para Begoña. Diego deulle o mini punto a Xulio e agora deulle o mini punto José a Begoña. É así. Bueno, oiches, mandamos un bico enorme, Veña, vos tamén. E grazas por chamar e disfruta da festa se vas por Arzúa. Chao, chao. Intentei ir, venga, vémonos. Chao, chao, taloguiño. Chao, chao. Vas ben, Begoña? Vou ben, vou triturar e meter ao forno. Triturando e metendo no forno, por vamos contar a Galicia algún que outra cousiña, porque nas comarcas de Arzúa, Melide, Ulloa, Chantada e outras zonas limítrofes fan estes queixos tan especiais dos que falamos hoxe. O corazón de Galicia, nin máis nin menos. E si, a maxia comeza no leite. Xa logo, as mans expertas destas queixeiras danlle a forma que os caracteriza e lévannos ás cámaras para que maduren o tempo necesario. Un mínimo de 6 días é o máis habitual, pero ollo, que tamén hai Arzúa Ulloa con máis de 6 meses de curación. Animádevos a probalo porque está moi rico, Ten un recendo suave e lácteo que fixo del un tipo moi popular. En 2020 vendéronse 3,6 millóns de kilos. E só hai unha denominación de orixe que o supere, sí. O queixo manchego leva o ouro, pero nós estamos felices, contentos e orgullosos da nosa medalla de prata. Así que, se queredes ver máis receitas e as de hoxe, e tamén a de Diego, que estará mañá no noso Instagram, @voltascoprato, TikTok, Facebook e Instagram. Aí estamos. Begoña, bateches ou non bateches? Batín, Como está batín. a crema? Está perfecta. Xa, mira. Guau. Ves? Guau, E agora, arrecende moitísimo. xa me está así, E isto tamén. estáme guai. Isto arrecende moitísimo. Isto está riquísimo. Sí. O do chocolate. Mira, ahora para que non se estrague a base, vamos a ir botando pouquinho a pouco con esta culler. Vale. Hai Espera, veces... para que non se estraga a base, queres dicir para que non se levante o Mira, fondo, ahora non? xa endureceu un pouco. Vale, para que non se Aquí- nos levanten as faragullas. Vamos a contar á xente da casa que aquí fixemos un pouco de maxia televisiva, sí, para enfriar o fondo, non, Begoña? No, estuvo aquí todo. Estuvo aquí? Non lle Entón, fixen non fixes nada. nada de maxia? Non fai falta. Se a botar despaciño, así, podemos verter tamén encima dunha culler. Vale, E vai pois tamén- isto é como un Hai que ir truco. despaciño. Utilizas un coador, e co coador xa faz que... É a caída. O que non podes facer é botala de sopetón porque che levanta todo para arriba. Axúdache. Pouco a pouco, sí. Levántate un pouco. Le vai levantando. Aí. Queres que Aí. venía así? Sí, sí. Estás hoxe moi guai, Estás cociñando moi ben. Oye, chis. Está ben, está. Pero os outros días, entonces, que pasa? Non fago nada. Outro día non No. faz tanto. Faz menos. É que trouxeron unha carretilla. Claro, hoxe tens que estar contento. Unha carreta de queixos, Hoxe esta tarta é tarta cañotas. Sí. Ala. Que pinta. Isto está boísimo. Entón hai que ter Porque o tino. colo, mira, ves que ten así uns poquinhos grumos que ao mellor lle quedan do queixo. Entón vámoslo así, estirándose un pouco. E xa Despois está. de trituralo, claro, pode che quedar un pouco de grumiño e tal. Sí. Entonces, Era o que para que quede utilizo. guai. Vale. Para que quede moi finiña. Isto vai ao forno ahora 40 minutos a 180 grados. Querelo meter xa? Sí. Veña, vamos alá. 40 minutos, 180 graus no forno de Begoña. Estás? Abre aí. Bo. Que son queres? Un galo, eu sempre quero un galo. Aí está. Me gusta moito. 40 minutos, 180 graus. E agora Listo. que vas facer? Ahora estou facendo a salsa, vou a controlar. Xa non vas facer nada. No. Vale, pois Vou controlar a salsa. deixamos a Begoña que está controlada. Mirad como controla. Mira. Vou controlar. Controla aí. Rayos X. Está controlada a salsa. Vamos con Xulio a ver se controla el tamén. Di que controla, Xulio. Eu xa teño controlada. Sí. Mira, eu aquí desfixen un poquinho, teño dúas salsas, desfixen aquí un poquinho de membrillo en agua e azúcar. Vale? E agora o que vou botar é un chisquiño de ron para ir un poquinho así, un poquinho diferente. Moi ben, Un chisquiño bo. Vale, entón tes dúas salsas. Eso é, teño. Unha de
unha de queixo e outra de marmelo. Pregunta de concurso, señoras e señores, por 50 euros. De que son as salsas que fai o noso queridísimo Xulio? De queixo e marmelo. Que é un prato moi típico, un postre, un doce, unha sobremesa moi habitual. De que son as dúas salsas que fai hoxe Xulio Mato? De queixo e marmelo. 664 483 419. Casi a bota fora, sí. Casi a bota fora. Mira, esta leva, o que che dixen, marmelo, un poquinho máis de azúcar e auga. E ron. Vale. Esta leva auga, sal, pementa, nata. Pementa? Unha poquinha pementa. E o queixo, que vamos deixar que se funda aí, e que nos vai servir para napar despois o noso... Dixeches auga, sal, pementa... Nata e queixo. Nata e queixo, nada máis. Non hai nada máis galego que queixo e marmelo, Claro, por eso eu estou facendo un homenaxe á etnografía. Ao país, a todo. Chourizo, queixo... Leva, solo lle falta meter... No, pero falta lle meter chourizo xa esta salsa. Estaría bárbara. Xa estaría. Entón, agora vamos deixar que se disolva aí e despois vou ter que triturar un poquinho tamén para quitar os posibles grumos que queden. Non te preocupes. Pero Begoña xa tritura sin preguntar. Begoña tritura sin que lle digamos que triture. Ela funciona así. Ti metiches a túa masa follada co teu queixo dentro do forno. Como vai? Ben, pois supoño que ben. Botámoslle un ollo, a ver como vai. Cando ti queixes que é o cociñeiro. E así quitámoslle a tapa. A ver. Para ver como... A ver. Aí está, ves, xa casi... Ainda non está, non? Xa empeza a medrar agora. Empeza a medrar. Pois cerro. Cerramos, eu igual necesito maxia tamén, Empeza a cheirar, Empeza a cheirar, non é broma. Non é broma, xa rezando ben. Veña, vamos dar 50 euriños á xente da casa que está chamando. Bueno, espera. Ana Darzúa, que tal? Boa tarde. Jesús Tongo. Hola, boa tarde, Fran. Como estás? Como estás? Moi ben. E ti que tal? Como estás? Pois eu moi ben, claro. Como non vou estar ben? Que che parece a homenaxe que lle estamos facendo hoxe ao queixo Arzúa Ulloa? Bueno, a homenaxe fantástica. Agora hai que ir o fin de semana a probalo. Exactamente, 48 edición, A xente que vaya, por suposto, á feira do queixo, que compre moito queixo, que nos ven moi ben ali na zona, en todas as comarcas que comprenden esa denominación de orixe. Por 50 euros, Ana, de que é a salsa ou as salsas que está facendo Xulio Mato hoxe? Pois de queixo e de marmelo. Ana Darzúa, que leva 50 eurinhos para a terra do queixo, moi ben. Moi ben. Grazas. Aquí hai que gastalo para o fin de semana. Xa nos vemos na fin de semana, oiches, Ana. Ti quen crees que vai gañar dos dous hoxe? Pois a verdad que está un pouco complicado, porque os dous ten unha pintaza... Sí. Madre mía. E ti non nos podes cheirar. Eu sí. Non, pero casi me chego arrecendo, Vale, pois con cal quedas? Pois... A min gustan os dous, porque son unha adicta pero incondicional do queixo. Xa, pois... Pero voume decantar un pouquiño por Xulio. Oi, Xulio! Mira, si en Arzúa querenche ben. Moitas gracias, Ana. E pensabas que non me querenche ben en Arzúa, ves? Sí. Ana, vente un día por aquí e mandamos un bico enorme, vale? Moi ben, darei este fin de semana si te deixo, veña. Claro que sí, chao, un bico, disfruta moito da festa. Chao. Igualmente. Chao. Vamos ver a salsa de Begoña. Deixamos aquí as túas dúas salsas, queixo marmelo, e vamos ca de Begoña Vázquez. Hola, Ben. Hola, que tal? Eu estou triturando os pistachos. Pero si levas triturando 3 horas. Non triturei, dixéchesme. Non, dixéchesme. Non o fagas. Non dixi non o fagas, digo que faz ruido, dalle. Isto leva o chocolate blanco. Chocolate blanco. A nata, o pistacho. Pistacho. Un pouquiño de reladura de lima. Un pouquiño de reladura de lima. E... vainilla. E vainilla. Rico, non? Rica. Rico, pero un pouco sonoro, digámoslo así. Sí, home, claro. Vamos a rematar a Begoña e vamos falar co público do Voltas co Prato, que temos ali a Diego, o noso queridísimo convidado. Marchamos con el. Dámoslle un aplauso ao público que está hoxe aquí con nós, un aplauso para vos, que merecedes. Ai. Que é iso que tes aí? Espera. Estos son os queixiños, home, aquí para a produción. Para a produción. Pero isto que? Isto é que é para nós? Eso é para vos, Isto é para o programa? Isto é para vos. De verdad? Sí, de verdade. Bueno, escoita, vou intentar darllo á xente que non é de Arzúa. Tamén é verdade. Porque si levo un queixo destes para a casa vou quedar un pouco como, é de Arzúa, ten queixos por castigo. Non? Claro, a ti que caralho che vou dar. Pois moitas gracias, Diego, moitas gracias. Nada, para vos. Moi ben. Estabas vendo aí o rolo de Xulio, estabas vendo tamén a torta de Begoña. Non sei na túa cabeza que sintes agora mesmo. Gastronómicamente falando, Diego? Gastronómicamente, Begoña acerta moito.
porque temos unha carencia moi importante de repostería con queixo de Arzúa Ulloa. Sí, eso é certo. De feito, estrenamos fai unha semana que mamá Teresa, que estrenou unha tarta de queixo de Arzúa Ulloa que vai ser un éxito, non? E que vamos a incorporar todos os restaurantes seguramente. Porque temos unha carencia moi grande. Vamos facer, vais a facer moito de ter torta de queixo de Arzúa Ulloa, non? Nos restaurantes, eso está moi ben. A verdad que facía falta, é unha pena que non a inventara antes. Que non inventara antes, porque podía ser unha candidata. É unha pena que non inventara antes, Begoña. É o que hai. Pois, Diego, vouche pedir que te levantes, que veñas conmigo e vamos ver aos cociñeiros, vale? Claro que sí. Veña, vamos a dar un aplauso a Diego, por favor, un aplauso para él. Vamos aos fornos, aos fornos. A ver, Diego, ponte aquí, ponte neste forno. Ponte neste forno que o vas a abrir ti. Eu vou marchar para outro, vou marchar para lá. Vete para aquí. Begoña. Está o rolo, Xulio. Pero se eu xa saquei a tarta. Teño ali. Eu vim para aquí. Para que sacache a tarta sin mí? Porque sonou o galo e saquei a tarta. Pues espera. Vou con Diego. Diego, por favor. Vamos. Fai os honores. Abre o forno. Vamos a ver que hai por aquí. A ver, bótate un pelín. Aí. A ver. Isto tenche moi boa pinta. Isto é un xoguete. Mirad que gozada, moi ben. Isto é, sempre digo que hai cousas que producen orgasmos gastronómicos e podo asegurar que isto ten o aspecto de que vai producir orgasmo gastronómico. Isto vai estar espectacular, xa verás. Sí, mira como sacan. Roliño de masa follada con queixo de Arzúa non alís. Ahora, Xulio, que está aí a cámara. Aí está. É un roliño, ves? Mira que pasada, A ver se o vas a incorporar na carta ti tamén. Non priva, Non priva. É super sinxelo. E agora vou a poñer as miñas salsas. Vale. Vai ir cas dúas salsiñas. Coa salsa de queixo e coa salsa de marmelo. Moi ben. Está guai porque é como unha torta de aniversario ou así, ten ese aspecto, non? E despois... Sí, igualiño o queixo engapotado. Espectacular, é super chulo, super bonito. Bueno. Vamos a poñer un poquinho dese queixo. Ponlle, por favor, a de marmelo ahora. E agora vamos a poñer a de marmelo solo un poquinho alrededor. Hola. Vamos a dar un aplauso grandísimo Xulio Mato de Silleda, que fai maravilla con queixo ou co que sexa. Que pasada. Vamos ver o de Begoña, anda, porque... xa me estaba derretando. Mamaíña. Mira, vamos a botar un pouquiño. Begoña. Está un pouquiño quente, guai. Que pasou? Gustouche? Home. A que é bonita. Mira, ainda tembla un pouco, porque está ainda un pouco quente. Porque, a ver, sería guai estar un pouquiño máis templadiña, saber máis fría. Ti eres unha crack, Bueno, fago que podo. Que pasa? E agora, mira, vamos a decorar. Mira, mentras tanto, sabes que fago? Repartir cartos. Parece ben. Señoras e señores da casa, por 50 euros, quen fixo unha torta de queixo? Begoña Vázquez. Quen fixo unha torta de queixo? Begoña Vázquez. Oiche, Diego, quen fixo unha torta de queixo? Xulio, non? Quen a fixo? Begoña Vázquez. 664-483419, chamade ao voltas co prato porque hai 50 euriños en xogo. E dito isto, vente comigo que tens que probar. Veña, perfecto. Ponte aquí, Diego. E podes ir probando xa esa masa follada que fixo Xulio, ese roliño de Xulio que leva queixo de Arzúa que... Deixoume calado, Xulio, con isto, Mira que pasado, Vamos alá. Cristina de Vigo, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben. A ti gusta o queixo? Moito. Pois non estás no sitio adecuado, tiñas que estar aquí no plató. Sí, tiñas que estar así. Oiche, Cristina, por 50 euriños, quen fixo unha torta de queixo? Begoña. 50 euros que marchan para Vigo. Cristina, sei que che queda lonxe, pero vente esta fin de semana á festa do queixo, vale? Moitas gracias, Veña, un bico enorme. Chao. Igualmente, cañota, bueno, gracias. Está un poquillo... Que lle pasa, Begoña? Que lle pasa? Está perfecto. Diego, vai probando a outra torta, por favor, a torta de Begoña. Claro que sí. Vou vos dar as mans, porque temos que darlle pasos de hora galega. Así que, Diego, de Arzúa, experto en queixo. Tú. Quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Begoña. Begoña Vázquez!
por segundo día consecutivo. Vai ter que vir dar o pregón. Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade da Hora Galega. Vémonos mañán con máis receitas e lembren que esta fin de semana, Festa do Queixo. Chao.